Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe nesta xornada de martes, día 23 do mes de Nadal, do mes de decembro, xa preto da Noiteboa. Imos a falarlles hoxe, lembramos que temos a mensaxe de Nadal do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que se emitirá xusto o remate deste informativo. Na radio e na televisión municipal de Cerceda tamén poderalo seguir a través da nosa canle de YouTube TV Cerceda a través de internet. Pois ben, no informativo de hoxe, martes, imos a falarlles da programación de Nadal. Os que nos sigan no informativo do mediodía ainda están a tempo hoxe de ver un espectáculo musical, un concerto musical, e tamén están a tempo de anotarse a carreira San Silvestre. Falaremos, recordaremos a conversa que mantiñamos con Papá Noel, porque mañán é a noite máxica para Papá Noel, especialmente para nenos e nenas. Falaremos do servicio de terapia ocupacional da ITV de Turismos e do tempo, das previsións do tempo para estes próximos días. Como decimos, cando acabe este informativo terán a mensaxe de Nadal do alcalde de Cerceda, habitual todos os anos. Pois imos a falarlles do que queda pendente aínda da programación que o Concello programou, valga a redundancia, para este Nadal, ademais da iluminación, ademais deste ano como novedade ese poboado de Nadal que hai no campo da feira de Cerceda, ese nacemento en Xebre que hai na casa do Concello. Hoxe, martes, día 23, os que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo aínda de ir a ver ao grupo Tres Pesos, que vai a ofrecer o seu concerto hoxe ás 6:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, un concerto de Cando os animais cantaban. Eso será hoxe, martes, día 23. E tamén fagan as súas previsións, por que este domingo, día 28, a marcha de Joshua Kenneth estará en Cerceda ás 12:30 no Auditorio Municipal con entrada gratuita. E máis adiante, o xoves, día 1 de xaneiro, día primeiro de ano, o Concello organiza no campo da feira de Cerceda, no campo da feira da Silva, unha chocolatada con churros gratuita de 9 da mañán a 2 da tarde. Insistimos, nos campos da feira de Cerceda e da Silva se pode ir hasta ali a degustar chocolate con churros de 9 da mañán a 2 da tarde para recibir así o novo ano. E xa de cara ao día de Reis Magos, o día anterior, a víspera, o día 5, hai cabalgata de Reis e recepción dos Reis Magos no Auditorio Municipal de Cerceda, tamén con chocolatada. O horario da cabalgata vai a ser o inicio ás 4 da tarde de diante do Concello. Vai a facer un percorrido, se o tempo permite, por todo o Concello. Primeira parada no Parque Infantil da Lousa, outro no Xalo, outro no campo da Festa de Meirama, fará parada en Campos de Alga, na Baixa, en campo da Festa de Queixas, no Cruce de Xesteda, no Adro de Rodís, no campo da Feira da Silva, en San Vicenzo e no campo da Feira de Cerceda, con un percorrido tamén polo Concello, e logo recepción, que será ás 7:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, donde, recordamos, haberá tamén chocolate e churros. Eso será para a véspera de Reis, cabalgata de Reis Magos en Cerceda. E tamén, con motivo do Nadal, o Concello organiza a segunda carreira popular San Silvestre Concello de Cerceda, que vai a ser o primeiro domingo de xaneiro, o día 4 de xaneiro, a partir das 11:30 no campo da feira de Cerceda, donde hai 3 distancias para poder disfrutar da carreira, unha absoluta de 4,7 kilómetros, outra para nenos e nenas as máis pequenos de 5 a 9 anos de 100 metros e outra para a rapazada de 10 a 14 anos de 800 metros. A día de hoxe xa se superan 250 persoas anotadas. Hai que facelo a través da web ccnorte.com,
aí poden inscribirse na web ccnorte.com buscando a segunda San Silvestre Concello de Cerceda. Gratuito, pero na categoría absoluta o precio de 3 euros como donativo na participación. En este caso a San Silvestre, tomen nota, están a tempo de anotarse o domingo 4 de xaneiro a partir das 11:30 no campo da Feira de Cerceda. E xa queda pouco tempo. Mañán, lembren, día de noite boa e a visita, a noite máxica de Papá Noel, que virá. Xa estivo aquí en Cerceda a pasada semana e agora é o día clave no que nenos e nenas teñen que acostarse cedo, portarse ben para recibir os seus agasallos, os seus regalos de Papá Noel. Nos tivemos a oportunidade de estar con el, que despois de percorrer os colexos a escola infantil e os colexos de Cerceda, nos falou, pois amablemente, como sempre o fai, sobre o seu día, o día de Papá Noel. Este é o que nos decía Papá Noel. Es una experiencia muy bonita, hay muchos niños buenos y todos muy contentos y muy alegres por las Navidades. Ya les hemos repartido algunos regalitos y unos detalles y van a esperar ya hasta el día 24 para que se les entregue el resto de los regalos. Bueno, de todos los que tuvo, ¿hay alguna anécdota? La mayoría que le piden, le dieron sus cartas. Todos me dieron sus cartas, algunos piden grúas, otros la PlayStation 5, las niñas muñecas, otros bicicletas, disfraces, hay de todo un poco, todo variado de los nenos. Aún le queda más jornada, ¿no? Por la tarde creo que va a estar también. Sí, voy a estar en el campo de la feria, en una caseta, y para que los niños puedan venir con los padres para sacarse fotos y hablar un rato con ellos, a ver qué les van a pedir y todo eso. Bueno, ¿qué le dirían, por lo tanto, a los niños y a los padres para esa noche mágica del 24? Esa noche que tienen que portarse todos en familia bien, comer, cenar todo y acostarse temprano los niños, los padres ser también buenos con sus hijos, que después ya llego yo del 24 para el 25 con mis ayudantes a dejarle los regalos. Hay algunos que ya prometen que este año están portándose regulete y que a partir del año que viene se van a comportar mucho mejor. Ben, pois, cambiando agora xa totalmente de tema, deixamos a Papá Noel para falar do servicio de terapia ocupacional, porque o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros de outubro de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada de persoas maiores. O programa chamase Queremos Escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos e o Concello está se poñendo en contacto con todos eles. Se alguén quere de xeito directo chamar ao Concello, os servicios sociais pode facelo 981 68 60 68. En canto a ITV de turismos, que sepan que poden pasar a ITV do seu coche, do seu vehículo lixeiro, aquí en Cerceda, no mes que ven. Será o luns 19, martes 20 e mércores 21 de xaneiro, cando unha unidade móvil de a empresa Supervisión e Control este nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, que é o lugar habitual no que se instalan para pasar a ITV. Si queren, poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com. Para a xornada de mañán, día de noite boa, e para o día de Nadal, Galicia vai quedando pouco a pouco baixo influencia anticiclónica para o día de noite boa, con circulación de ventos do nordés. Con esta situación, mañán agardamos ceus con máis nubes canto máis o norte. As temperaturas continuarán sin cambios ou os ventos, ou en este caso, ou lixeiros ascensos. Os ventos sopran do nordés, moderados en xeral, con intervalos de fortes no litoral noroeste. Por lo tanto, para mañán, xornada de nubes e claros, tempo frío, e para o día de Nadal, a mesma situación, aínda que de cara a tarde e noite agardamos que para o día 25 entre unha fronte que pode traer algo de precipitación. Pero deso falaremos tamén nos próximos días. Pois co tempo rematamos este informativo que, como decíamos antes, imos ter continuidade ca mensaxe do alcalde de Cerceda que todos os anos se dirixe aos veciños. Tamén dende os da Radio e Televisión de Cerceda, desexémoslles un feliz Nadal e seguiremos con todos vostedes nos próximos días.